tiñamos que traer para este FEZ cos membros da asociación. Intentamos que esta edición tuvera un carácter moi multidisciplinar, traer un poquinho de todo, de novas disciplinas, cousas máis clásicas, pero bueno, facer un bo remix e ter unha boa cantidad de charlas que falaran un poquinho de todo. Así que o de poñer a Bea Lema de última nestas charlas é unha boa maneira de pechar este FEZ tan multidisciplinar, porque falamos dunha profesional que non sabemos moi ben como ubicar, non porque non se lle dea ben facer todo o que fai, sino porque fai demasiadas cousas a vez. Bea estudiou diseño de produto e cando terminou de estudiar empezou a traballar en Sargadelos, o que, como supoñeredes, está moi guai. Despois de estar en Sargadelos, pasou por o proxecto Lele da Cuca para despois empezar a traballar de freelance, se non me equivoco, pouco a pouco meterse noutras disciplinas como máis diseño gráfico, ilustración e acabar formando parte como socia na cooperativa STH, facendo diseño de produto, facendo diseño gráfico, ilustración e unha cantidad de cousas increíbles que xa me gustaría a min. Ademais, traballou para clientes de todo tipo, pequenos, grandes, para escolas unitarias, para as bibliotecas municipais da Coruña, para a Cidade da Cultura, e se todo non fora pouco, dalle tempo a facer exposicións de ilustración, dalle tempo a pintar coches no medio da Coruña, moitísimas cousas. E, se ainda fora pouco, deronlle o premio Castelao de banda deseñada deste ano por a súa obra Corpo de Cristo, co cal que é unha pasada, xa non sei a que estamos esperando para escoitala, xa me estou enrollando demais, co cal, aquí tedes a Bea Lema, un aplauso, por favor. Bueno, antes de nada, boas tardes a todos e todas. Gracias á organización por convidarme, por esta presentación tan chula, e a todos vos por estar aquí un sábado a última hora da tarde para escoitarme a min, non? Bueno, cando recibín o mail que me invitaban a vir, pois un pouco falaban de que esta edición a querían centrar nesa idea de como os profesionais temos que adaptarnos ás circunstancias e que lles interesaba, pois, como a miña perspectiva de como eu, bueno, pois ao longo do que levo traballado, como me fui adaptando e demais. Entón, hoxe o que vou contar é un pouco pois, a sucesión de proxectos que levo feitos, e tamén algunha cousa, como supoño que haberá estudiantes, pois algunha cousa que a min me hubiera gustado saber cando comecei, non? Ben, eu de pequena era unha desas nenas que lle gustaba moito debuxar, que tiña unha serie de inquietudes por traballar cas mans e demais, como supoño que moitos dos que estamos aquí, e facía cousas como esta, non? Digamos que na casa non se me daba moita bola con este tema, había que facer unha carreira de verdade, eso das belas artes non estaba ben visto e tal. E, bueno, cando chegou o momento de decidir que facer, coñecín a titulación de Deseño Industrial, que ademais había unha escola en Ferrol. Pensei que era unha boa opción porque combinaba esa faceta de técnica, non? A titulación era unha enxeñería técnica de deseño de produto e tiña esa parte creativa que a min era a que máis me chamaba. Entón, pois nada, estudiei deseño de produto. Cando rematei, comecei a buscar traballo nunha empresa. Tiña claro dúas cousas. Unha, que quería traballar nunha empresa, e dous, que fora en Galicia. Co cal, puxeme a facer o típico directorio, a ver onde me podía meter aquí, a propia formación de Ferrol, digamos que xa multidisciplinar ou moi aberta, co cal aí nese directorio, nesa páxina de Excel, que había absolutamente de todo, e mandaba mails, o típico mail, carta de interese, gustaríame traballar con vos, colaborar de alguma maneira. Eu salín da escola no 2008, plena crise laboral, e entón a mí non me contestaba ninguén, ou como moito era moitas gracias polo teu interese e xa está, eso xa era para celebralo, non? Bueno,
Eu seguía aí, facía moitos cursos, estaba moi activa, conferencias, sempre intentando buscar algo. E cando xa estaba un pouco cansa, comentando con unha rapaza que estaba un pouco na mesma situación, díxome que por que non probaba a mandar esos mesmos currículos, pero en vez de pedindo traballo, pedindo unhas prácticas. E xa o fixen, outra vez a mandar mails, e un desos mails foi a parar a Sargadelos. Coa boa sorte de que me chamaron, ese mismo día que mandaron mail, pois tive unha reunión co responsable para ver como podíamos facer esas prácticas. Entón, comecei a traballar en Sargadelos. É certo que ali non había, digamos, un precedente, ninguén estivera facendo prácticas no departamento de deseño, e tiven que buscar como facelo posible. Busquei un convenio pola Universidade da Coruña. Isto comento porque, como cada vez as condicións de traballo son como máis precarias, é como importante estar aí ao loro e ver como facer as cousas rentables económicamente. Eu busquei, xusto se daba a casualidade que a Universidade da Coruña sí que ten esa posibilidade de facer un convenio empresa-universidade, e foi a maneira que encontrei de que esas prácticas foran remuneradas. Ben, entro a traballar en Sargadelos, unha empresa que todos coñecedes. Obviamente, acababa de salir da escola, todas as ganas do mundo. Entrei no departamento, que nese momento éramos 6 persoas. Estaba dirixido por Xosé Vizoso. E, bueno, foi unha experiencia xenial, porque aparte de toda a bagaxe que ten histórica a empresa, chegar ali e ver todos esos medios, un forno traballando as 24 horas do día, unha persoa que solamente se dedica a facer moldes, outra que cola as pezas. Bueno, eu estaba fascinada, non? O que eu facía ali, maiormente, era encargarme da parte de modelado 3D, co rinoceros, prototipado, había unha máquina de control numérico. Estaban pasando xusto nese tempo por unha fase de, digamos, digitalizar, non? Todas as pezas que antes se tallaban a man, pois agora moitas salían de un modelado 3D e pasaban pola prototipadora, non? O sea, non se facían a man, que era un avance moi grande para a empresa. Tamén había un escáner 3D, que era outra forma de xerar modelos digitais a partir dunha peza xa física. Eso era o que ocupaba a maior parte do meu tempo. Pero é certo que Sargadelos, a pesar de en ese momento ter como uns 200 empleados entre as dúas plantas, eu estaba no Castro, en Sada, pois funcionaba como unha empresa pequena no sentido de que ao final remataba facendo un pouco de todo. Sabía que facer un dossier para presentar unha empresa, o maquetaba. Se había que axudar a Vizoso a digitalizar unha ilustración, o facía, non? Estaba un pouco a todo. É certo que na empresa non se buscaba en mil un perfil creativo, pero eu, cando tiña algún ratiño, tentaba facer as miñas propias pezas, como pode ser o xogo este de café, que fixen todo o proceso de debuxalo, modelalo, o prototipei, fixen os moldes. Realmente así é como máis aprendín, vendo sobre todo as particularidades do material, porque a porcelana, sobre todo cocida a esas temperaturas tan altas, que son 1430 graus, as pezas chegan a estar en estado magmático, que eso vaise para todos os lados, entón é moi importante coñecer que xeometrías e cales non son posibles neste material. E, bueno, que mellor maneira que fagas calqueira cousa cando sai do forno está totalmente torcida para que digas, vale, ata aquí, non, isto sí, isto non. Esta era outra peciña, que era un prato que peguei os módulos, un pouco como inspiradas nesas pezas de Isaac, como o espantallo, algunhas tamén unha serie de bruxas, que están feitas todas con módulos, pois con cilindros, con esferas, eses como esos donuts, e, bueno, recollendo un pouco esa idea, xogaba co relieve. Despois, cando xa levaba como ano e medio, comecei a levar a escola de cerámica.
Na escola de cerámica o que facíamos era recibir todos os días grupos de rapaces, ben de escolas primarias ou de escolas secundarias, tamén algúns grupos en risco de exclusión social, xa sexan drogadependentes ou xente con algún tipo de deficiencia, e viñan a visitar a fábrica, vían a planta, como se traballaba e demais, coñecían o proceso, e despois había como unha parte práctica onde eles mesmos facían unha peciña, como por exemplo facer unha cunca, decorala e tal. A mí este espazo, a verdade, que me gustaba un montón, o disfrutaba moito, porque era unha cousa que na empresa non tiña moito peso, non lle daba moita importancia, co cal eu tiña bastante liberdade a hora de plantexar as actividades, e sempre me gustou moito esa espontaneidade dos rapaces, esa imperfección, bueno, foi unha experiencia interesante. Bueno, algunha imaxe de como traballaban os nenos, tamén con un grupo de bacharelato artístico do Instituto de Adormideiras da Coruña. Fixemos ese mural de aí, que está posto en Cabana de Bergantiños, que isto coincidira co tsunami que houve en Xapón, e foi unha maneira de facer un homenaxe, e quixemos implicar este grupo, e bueno, o levamos a cabo, que tamén foi unha experiencia chula. Bueno, cando xa eu intuía que se ia rematar a miña etapa Sargadelos, porque tamén entrei un momento que xa levaban varios seres, estaban reducindo a plantilla, vivín todo o tránsito de dirección, autocriterio a hora de como levar ou seguir traballando. Entón, bueno, sabía que aquelo tiña unha data de caducidade, non? Bueno, pois pensei en que me gustaría facer. Digamos que, como vos decía, non tiña esa liberdade creativa ali na empresa. Pensaba que tamén para traballar como diseñadora de produto nunha empresa e ter peso no traballo creativo, tens que ter unha traxectoria de alguna maneira, sabes? Non te van ninguén, penso eu, ninguén vai a chamar a alguén que acaba de salir da escola para dirixir un equipo de traballo de deseño. Entón, pensei en formar un proxecto independente, de edición de produto independente. Para iso, o fixen xunto a Xoan Torres, que era un compañeiro que eu tiña ali en Sargadelos, que é un artista plástico ourensán, e nos embarcamos neste proxecto que chamamos Lele da Cuca, que quere decir estar mal da cabeza en brasileño. E, bueno, ali o que facíamos, pois si, era unha serie de locuras, como pode ser, pois, dende unha lámpada, seguíamos traballando ca cerámica, bolsos, sempre con esa idea de, digamos, artesanía tradicional mesturada co deseño contemporáneo. Dábamoslle tamén moito peso na identidade gráfica e a vinculación con Galicia. Empregamos para toda a imaxe fotos de Ruth Matilde Anderson, unha fotógrafa que nos anos 30 veu a Galicia, enviada pola Spanish Society, e documentou brillantemente o que atopou aquí, non? Bueno, claro, comezar con este proxecto foi un contraste total co que facían Sargadelos, porque pasaba de estar nunha fábrica e ser un eslabón da cadea a ter que facelo absolutamente todo. Sí, tiña esa liberdade creativa que tanto quería, pero agora tiña que facer un montón de cousas máis, non? Por exemplo, este era un dos primeiros proxectos que fixemos, a Caldereta Collection. Sempre xogamos, creo que unha constante en case todo o que fixemos, sacar os obxetos do seu contexto, non? Pois a alfombra de o chan pasa a ser un bolso, ou esta asa que recorda a forma dunha leiteira, non? Era un xogo como constante. O que vos dicía, había que facelo todo.
Ben sexa, pois, ir a mercar as alfombras, coselas, a asa, pois, a ver como a doblamos, onde mercamos a varilla, a que prezo, había que etiquetalo ou cuñalo, como fora. E todo iso era no que pasábamos os días, non? Bueno, como somos así de naturaleza curiosa, buscábamos tamén mesturar como novos materiais, como pode ser esa resina transparente, con un coitelo tradicional, non? Buscar un pouco, pois, como o contraste entre materiais, tiñan dentro, primeiro houve que buscar esa cuchilla, simplemente, fomos a feiras, falar co ferreiro, a ver a donde había que ir, regatear con uns e con outros, a ver como conseguíamos o dichoso cuchillo, que se de acero inoxidable, se non. E despois enchíamos o mango, pois ben con flor de toxo, con buxo, con mimosas, e bueno, quedaba esta cousa así como curiosa. Tiñamos un forno, e seguíamos a facer as nosas pezas de cerámica, como por exemplo esta colección de pementos. O que vos decía, alquilamos unha casiña que nos facía de taller, e nada, o que antes nos facilitaban na empresa, agora había que construílo. Por exemplo, para facer os moldes desta colección, utilizamos pementos de verdade, engadindo como unha peza de escaiola en baixo, e había que tallalo, facerlle o molde, colalo, bueno, todo o proceso. Que un pouco, cada vez que comezábamos un proxecto, era como volver a comezar de cero. Bueno, Xoán ten moita máis experiencia que a min, pero para min era como outra vez volver a comezar, non? O que vos decía antes, sacar os obxetos de contexto. Isto foi un molde que lle sacamos era como unha plaquiña metálica de colgar ca virxe, e dicir, bueno, pois isto xa non é iso, agora ven sendo unha bandexa, non? Iluminación, mesturar materiais, a madeira ca cerámica. Ou esta colección, Silleiro Collection, que son unha serie de anéis, con cristais recollidos nunha praia que está no Cabo Silleiro. Era unha praia que foi un antigo vertedoiro, de cando todavía non había plásticos, co cal o único residuo que hai na praia son cristais. Está totalmente abarrotada. Entonces nos dedicamos a ir a apañalos, a separalos de area e demais, bueno, unha locura total, clasificalos por cores. E saiu unha colección que estaba formada por 1000 anéis diferentes, que foi unha auténtica locura facela. A peciña de aluminio, para iso sí que o encargamos por corte láser a unha empresa que tamén viña doblada, pero despois había que darle un tratamento con ácido, lixala e, por suposto, facer as pezas. Vale. Pois nada, deste proxecto, pois quédome con todo o que aprendín, tamén a perder un pouco o medo a probar novos materiais, obxetos, escalas, pero co que sí que me atopei así como de fronte totalmente é coa dificultade de que agora isto había que facer, estaba moi ben facelo e demais, pero tamén había que vendelo. Había que asumir esa parte de, bueno, se queres vender online, pois fotografialo, posicionalo, porque aunque eu estaba personalmente, estábamos moi satisfeitos co resultado, pois digamos que para posicionarte, para ter visibilidade, hai aí que, bueno, que darlle tempo, porque internet é unha posibilidade fantástica para poder ter aí calquer proxecto, pero ao final, quedas invisibilizado pola cantidade de xente que fai cousas interesantes, non? E, ao final, as marcas que se posicionan teñen campañas de marketing e demais.
Bueno, eu co tempo cheguei á conclusión de que un proxecto dese tipo non era para min. Non quería asumir esa parte de comercialización e demais. Me parecía demasiado traballo, sempre existe a posibilidade como de que o fagan outros, pero bueno, non o acababa de ver e comecei a investigar en outras áreas. Por ese tempo, un pouco que me fixo cambiar tamén un pouco de rumbo foi que me empecé a cuestionar que papel ten hoxe en día un diseñador na sociedade. Porque, bueno, sí, facer obxetos bonitos, está guai, moi divertido e tal, pero que máis, non? Realmente fai falta que fagamos unha silla máis. Entón, claro, eso a min chirriábame así un pouco e, bueno, comecei a traballar co tema do lixo. Antes de chegar ao tema do lixo, comecei a mirar a outros proxectos que se estaban movendo no que se pode chamar o deseño social, non? Como, por exemplo, o colectivo Maquea, que non sei se o coñecedes, pero é un colectivo que difunde un pouco a idea do deseño aberto. Teño unha plataforma que se chama o recetario, onde calqueira pode subir o proceso de construcción de calqueira obxecto, non? Entón, eles o que pretenden é un pouco combatir este sistema no que vivimos capitalista, consumista, feroz, e invitar a xente a que recupere ese saber facer, non? Esa cousa de traballar cas mans. Pois, eu que sei, os nosos pais, os nosos avós, calqueira sabía arreglar na casa calqueira cousa ou construir un moble, que é unha cousa que se está en parte a perder, non? Pois un pouco recuperar iso e que sexa a xente a que os propios diseñadores dos obxectos que os rodean, non? Tamén me interesa moito o traballo de Ergosfera, aquí en Galicia, que é un colectivo de arquitectos, que, entre outras cousas, defenden o, para min, mal chamado feísmo, non? Eles o entenden como unha forma de transgresión, digamos, non? De desobediencia civil, no sentido de que se en vez de cerrar a finca pois con un muro maravilloso, pois me fago cos somiers de todos os veciños e o pecho así, pois iso ten un valor por si mismo, esa espontaneidade da xente é maravillosa, non? E para min tentar recuperar e coller o positivo desa filosofía está moi ben. Bueno, despois, pois, algún libro que me gustou moito, o primeiro pola esquerda, de Curro Claret, un diseñador que tamén son moi afín, totalmente un diseñador extraño, non responde ao estereotipo de diseñador, tamén moi vencellado o deseño social e demais. Este libro do medio, Como prosperar en la economía sostenible, de John Takara, que fala un pouco pois eso dos procesos colectivos, da importancia de un pouco de empoderar a xente, de volver a esa idea da comunidade para facer pequenos cambios. Bueno, entón, con todo isto na cabeza, eu comecei a traballar co tema do lixo, concretamente, comecei a experimentar cos plásticos. Pois nada, a idea, ao punto de partida, cal era? Era traballar con materiais vidos da industria dunha maneira artesanal ou ao revés. Traballar dunha maneira, materiais da industria con un método artesanal. Sí, por aí iba. Vale. Por exemplo, primeiras peciñas que fixen, pois, que se xollaría, con plásticos de botellas e demais, aplicarlle calor, ver que pasaba, xogar con eso, un material totalmente artificial, que recorde algo máis orgánico. Vale. Cheguei a esta idea dos fideos e pensei a ver que podía facer máis en esta liña. O levei a este campo das lámpadas, vou facendo esta aquí, ou en esta, e
Pouco despois xurdiu tamén a oportunidade de facer un obradoiro con este. Convidáronme os rapaces da Escola Unitaria, que está aquí en Santiago, a facer algo en torno a reciclaxe, entón levei esta idea para facela con un grupo, non? Xa tiña experiencia anterior de Sargadelos de traballar con grupos e a verdade é que eu disfruto un montón porque encántame ver esa cara da xente de satisfacción cando digan o que o fixen eu, non? E a verdade é que se xerou unha enerxía moi chula, de colaboración e demais, e saíron cosas tan chulas como esta de aquí, ou estas, non? Ademais de que tamén creo que é interesante que en vez de que eu na miña casa pois me empezara a probar como as diferentes formas, estructuras, que eso tamén o facían eles, ca madeira e demais, ver as construccións que dunha maneira máis espontánea unha persoa que non ten coñecementos de deseño, nin de proporción, nin de estabilidade, nin de nada, pois poden sacar, non? Teñen unha frescura que quizáis cando xa estás demasiado trillado, perdes. Bueno, este é o grupiño que participou, todas mulleres, houve un rapaz que marchou, non estaba para a foto. E bueno, con este proxecto acaba de estar exposto en Barcelona, porque este colectivo que vos decía de Maquea fai todos os anos unha exposición que se chama Rehogar e recopila proxectos nacionais e internacionais en torno a este tema da reutilización e reciclaxe. É unha convocatoria aberta para poder inscribirte, o que piden é que compartas o proceso. Entón fixen un vídeo así como moi cutre que vos vou ensinar para que coñezades o proceso. Bueno, a ver. Bueno, pois iso, a idea, recopilar un montón de botellas e poñerse a facer os fideos co pelador, non? Despois, a maneira, hai que aplicarlle calor, que ben pode ser con unha plancha de cociña, que agora veredes que emprego eu aí, pero pode ser con unha plancha, incluso con unha tostadora destas que teñen así como tapa. Esa era un pouco a intención. É un proxecto que eu entendo como, digamos que me interesa máis investigar no entorno das ideas, máis que en facer obxetos como super rematados, con un acabado aí como moi fino, non? Creo que o interesante disto é máis que se vexa a imperfección, como un traballo feito a man. Aí vedes a plancha para facer o filete, como está a cámara rápida, incluso se percibe como se forma, papel de forno e unha llana para que aplastares un pouquiño. E despois había que utilizar un molde que podía ser ben un cuenco, unha maceta, un embudo, bueno, calquera cousa que lle deixe despois sair, claro. Entón, a cousa é como repetir iso varias veces, encaixalo e construir a nosa tulipa. Este proceso, pois, nada se repite. Varias veces e demais. Vale. Este era outro proxecto na mesma liña, esta vez con pasta de papel reciclada, empregando como molde unha botella de plástico. Con este proxecto tamén fixen un curso na Unitaria, que tiña un vídeo que non se ve. Bueno. A ver se agora.
Aí está. Aí tendes, está todavía a pasta de papel dentro da botella. E o seu era ir recortando e sacala aí dentro. Esa, basicamente, era a idea. Vale, entón, eso foi un pouco os procesos que fixen en torno á reciclaxe. Tamén vos quería falar de STH Cooperativa, que é unha cooperativa de traballo cultural, da que son socia. E, bueno, claro, cando traballo con eles, teño que cambiar un pouco o chip, porque é unha cooperativa que inclúe artistas galegos de todo tipo, hai artistas plásticos, pero hai ilustradores, pero hai diseñadoras gráficos, pero hai artistas das artes escénicas. Entón, un pouco a idea de como todo iso pode ter un sentido, pois é xerando proxectos nos que teñamos cabida perfis moi diferentes, non? Vou vos ensinar así algún os proxectos que fixen con eles que máis me gustaron. Este, por exemplo, estaba enmarcado dentro dun proxecto que se chamaba Mutacións Urbanas, que o que pretendía era unir a un colectivo en risco de exclusión social de Santiago con un artista da cooperativa. A min tocoume con as Panais, que son persoas con autismo, e o que fixemos foi este mural que está instalado en Conxo, e a invitación era que eles pintaran esos pratos que eran recuperados de bazares ou de antigas fábricas que hubo aquí en Galicia, tipo Pontesa, ademais, e darlle unha nova vida a través de esa decoración, non? A verdade é que quedou moi ben, este é o tema moi espontáneo, é moi satisfactorio traballar con estes grupos porque o agradecen un montón, están super, bueno, motivados, realmente o agradecen, non? Este é outro proxecto que era facer unhas pezas de mobiliario para o stand do Consello Galego de Cooperativas de Galicia para a Feira de Culturgal do ano pasado. E concretamente tiña que facer, pois, o mobiliario. Un pouco o cambio fundamental de cando traballo eu soa a traballar con un colectivo, por exemplo, penso que é fundamental o tema dos egos, deixalo na casa, non? A prioridade é o proxecto, que quede o mellor posible e ser moi flexible en canto a outras formas de traballar, outros ritmos, outras formas de entender as cousas, pero, bueno, eu gústame, non teño ningún problema. E despois a importancia de unirse a outros, de que xuntos chegamos máis lonxe, de facer aí forza. Creo que tamén é fundamental o tema de colaborar de calqueira maneira. Despois, entre tantas estas cousas que probo e demais, digamos que fai como 2 anos reencontreime co tema de debuxar, que é algo que xa facía moito de pequena, e quería retomalo porque estaba un pouco cansa non sei, atraíame a idea de que no tema de ilustración ou de debuxo é simplemente preciso papel, lápiz e as túas ideas para xerar algo, non tiñas que depender, por exemplo, como vos comentaba antes con Lele da Cuca, pois de ver que materiais vais a empregar, que procesos, que proveedores, se o fas ti, se o fai outro. Era moitísimo máis inmediato e para min en ese momento aportábame como unha liberación nun momento pois de frescura. O punto un pouco de inicio foi que participei nun pequeno concurso que convoca a revista Fora de Margen, que é unha revista teórica de ilustración moi interesante. En todos os números ten unha convocatoria onde convida a un autor que non teña nada publicado a facer algo en torno a algunha temática, non? Eu presenteime dunha maneira sen demasiadas pretensións, que a sorte que o gañei, e
E un pouco iso motivoume para seguir investigando nesa liña do debuxo. Por exemplo, unha das primeiras cousas que fixen foi mesturar o tema do deseño de produto ca ilustración, que era algo que a min xa me resultaba familiar. Por exemplo, isto é unha colección de broches pintados a man, tamén recuperaba esta estética como infantil, que a mí me suxire como un espacio de liberdade creativa total, esa frescura, gústame. Estaban metidos en resina, era unha colección de broches. Tamén, novamente, a cerámica, aplicar ilustración sobre cerámica, platos tamén atopados en bazares e demais, que olvidados, que era unha maneira de darlle unha nova forma de vida, diferentes pezas, materiais, ou tamén ilustracións, non? Tamén fixen un proxecto de álbum infantil ilustrado, un desos proxectos que quedaran aí na recámara, pero que eu teñolle moito cariño porque xurdiu dunha anécdota. O proxecto se chama Tiburón Besitos. A idea xurdiu porque estando un día nun verán con unha amiga, co neto dunha amiga, que é un rapaz pequeno, estaba na piscina coa súa irmá pequena, non? Entón, se lle chegaba a irmá e dicía: ai, que vouche comer, que son o tiburón besitos. E claro, ese contraste encantoume e nada, apodereime del para facer este proxecto. Tamén me gusta moito da ilustración esta capacidade que ten ás veces de comunicar unha idea con moi poucos elementos de maneira moi inmediata, que penso que ten poder hoxe en día nunha cultura tan visual como na que vivimos. Igual aplicado a un cartel, esta é unha peza que xa fixera en Lele da Cuca, pero en torno a esa idea. Despois, sempre estou aberta a todo tipo de invitacións. Isto era unha invitación a facer un concerto ilustrado na nave 1839 da Coruña, que é unha sala de concertos que está dentro da estación de tren, nun hangar. E a invitación era un par de concertos ilustralos, unha experiencia super chula. E, bueno, todo isto que empezou así como un pouco, pois, a ver que pasa, vou a debuxar, vou a cambiar un pouco de onda para refrescarme, porque disto que son, pois, nada, que por natureza somos moi inquietos e tal, pois, comenzaron a chegar encargos profesionais, non? Por exemplo, este dos fornos San Brandán, que aquí en Santiago creo que non hai, pero en Coruña, pois, hai moitos, era deseñar a carta. Ou terá a sorte de dibuixar un coche, que isto foi na Semana da Mobilidade da Coruña deste ano, onde era unha actividade onde traían unha serie de coches do desguace. Era unha actividade simbólica, como sacar os vehículos da carretera e empregalos como un soporte artístico. Era a primeira vez que traballaba sobre unha superficie tan grande, de feito, claro, o coche era granate cando chegou, bueno, tuven durante 3 días unhas maniotas terribles simplemente de facer este xesto que parece unha tontería, pero fundín 8 botes así que xa non tiña nin forza para pulsar. Tamén, pois, colaboracións con prensa, para o Salto Galiza, un compendo de medios que ten unha edición galega, e concretamente este artigo falaba do tema da edición de poesía galega. Ou, por exemplo, esta imaxe que gañou o concurso que todos os anos convoca o certame coreográfico de Madrid. Eu estou moi vencella da danza porque bailo dende que son pequena. Teño un grupiño de compañeiras, vou a clases de danza contemporánea e demais, que de vez en cando facemos algunha peza de danza. Nos convidaran a facer unha en torno ao tema da reciclaxe, e como eu xa tiña isto activado e tal, pois nun ensaio, dixen, pois mira, teño esta imaxe, porque non facemos unha foto e tal, que despois, dunha maneira un tanto casual, enviei o certamen, ca sorte que gañou.
Bueno, isto un pouco en torno ao debuxo. Por último, quería falar un pouco deste último proxecto no que estou traballando agora, que se chama O Corpo de Cristo, que é a miña primeira novela gráfica, que gañou o premio Castelao de banda deseñada deste ano. E, bueno, por que? Por que comeceu eu a facer isto a santo de que? Bueno, pois xa digamos que estaba un pouco a voltas co tema deste de debuxar e dunha maneira un pouco casual novamente leí un libro de Alice Miller, que é unha psiquiatra alemana xa falecida, que fala un pouco de como non os traumas, non sería os traumas a palabra, digamos máis ben a educación represiva, que consecuencias ten na vida adulta das persoas, non? Bueno, a mí o libro tocoume moito a nivel persoal, pensei que eu vivira algo dese tipo, evidentemente, e pensei que tiña unha historia que contar. Entón, bueno, non iba a facer unha película, non tiña solidez para escribir un libro, pero igual un cómic aí sí que podía facer algo, non? Entón, é un proxecto autobiográfico, ou tamén me gusta empregar máis a palabra realidade ficcionada, porque traballo ca memoria, ese sempre un terreo borroso. A protagonista é unha nena que vive a enfermedade mental da súa nai desde a súa perspectiva infantil. A nai negase a recoñecer a súa enfermedade que ten. Na casa o tema é un tabú, tampouco quere medicarse, entón digamos que embarca a toda a familia nunha búsqueda dunha solución a esta patoloxía a través de a religión e as creencias populares. E, bueno, a medida que avanza, o cómic está estructurado en historias moi curtas, moi pequeniñas. O que vai pasando, ao principio a nena non é consciente do que pasa, pero a medida que vai crecendo, vai asumindo un papel de cuidados que parece que nin o pai nin o irmán maior parecen dispostos a asumir. Gráficamente é moi sinxelo, branco e negro, simplemente algún toque de cor en puntos moi estratégicos de que quero resaltar algo. Despois non é convencional no sentido de que non se empregan viñetas apenas, sí que xogo ca escala, cos espazos en blanco, o abordo dunha maneira un tanto libre. Tamén me gusta empregar metáforas visuais que insinúan máis que ensinan, non? Creo que esa lectura aberta é interesante. E despois, tamén penso que ten interese pola cuestión de visibilizar este tema que a día de hoxe sigue sendo un tabú, non? A xente non comparte se vai aos psiquiatras, se medica, o que facendo que se invisibilice totalmente este problema e que tampouco sepamos abordalo cando temos cerca, non? Polo medo ao rechazo social, as etiquetas e demais. Isto un pouco é no que estou traballando agora. O cómic se edita a primavera que ven. Estou ampliando o cómic, porque para este concurso de banda deseñada Castelao hai que presentalo rematado, pero, bueno, eu quero ampliálo. Bueno, agora mismo síntome a gusto neste terreo de contar historias e de debuxar, e penso que polo menos por un tempo voume quedar aquí. Bueno, xa me din que teño que rematar, así que moitas gracias.